Ah, Pilar. Yo le llamo Pilar de Álvarez. Ben, estamos en Vigo, unha cidade dinámica, creativa, unha cidade de todos nós. Estamos en corpo, estamos en espírito, estamos moi a gusto. O físico é o menos, o importante, en moitas ocasións, e esta é unha delas. É a lembranza, o recordo, a recuperación da memoria, a recuperación da memoria histórica, que non comporta odios, pero a recuperación da memoria é algo inevitable. O contrario, sería unha traición a un pasado, a uns colectivos e a unhas persoas que deron tanto, que moitas veces deron a liberdade, que tiveron que ir á cadea, que pasaron moitas e que de alguna maneira permitiron que hoxe teñamos o que hai. E as persoas que deixo por aquí saben o que pasou mellor que a min, porque hai tempos que non vivín, pero que si lín, saben moito mellor que a min o que pasou e todos sabemos o que hai hoxe. Hai un presente, hai un futuro de esperanza. E min tócame neste acto, despois pecharei con unhas palabras sentidas, espero, e a repartir a palabra. Víctor, tes a palabra. Fundación de Ademar, que moito leo efeito por estas cousas. Moitas gracias. Correspóndeme a min presentar o libro Manuel Barros Fernández, O rapaz da aldea, Memorias dun traballador, 1918-1976, e o Fago tamén en representación dunha compañera que non está aquí connosco hoxe, Begoña Méndez Vázquez, porque somos as dúas persoas que realizamos a edición deste libro. Ben, Manuel Barros Fernández naceu en 1918 na aldea de Coruxo, nas proximidades de Vigo. Morreu 80 anos despois, en 1998. A súa era unha familia traballadora con escasos recursos económicos. Despois de aprender as primeiras letras, tivo que comezar a traballar e fixo en varios oficios ata que a Guerra Civil interrompeu a súa trayectoria vital. Como outros tantos outros, a pesar de que non no seu ambiente se respiraban aires de esquerda, foi movilizado polo exército franquista. Terminada a guerra, aínda permaneceu en filas ata que, por fin, puido retornar á vida civil. A partir dese momento, Barros puxo todo o seu empeño en facer o que daquela facía a maior parte da poboación, sobrevivir. Aínda que forzado a loitar no bando franquista, a súa condición de excombatiente facilitoulle atopar un posto de traballo nos estaleiros Barreras, unha empresa clave na cidade de Vigo, pero tamén clave para o movemento obreiro. Casou con Carme Guimeráns e tiveron un fillo, Carlos. Ao longo dos 40 anos que viviu baixo o franquismo, loitou por conseguir un salario, mellor dito, varios, porque unha única fonte de ingresos non abondaba para cubrir as necesidades vitais. Ao longo dos 40 anos que viviu baixo o franquismo, loitou por ter un teito baixo que acubillarse. Ao longo deses 40 anos, loitou contra as enfermidades, pois padeceu tuberculose. Durante as 4 décadas que viviu baixo o franquismo, loitou pola vida, parafraseando o título de Pío Baroja. Pois ben, como o lector deste libro, o lector potencial deste libro, poderá deducir neste rápido resumo que acabo de facer, non hai nada extraordinario na vida de Manuel Barros. A vida do noso autor é moi semellante á vida da xente da súa xeración, á vida de millóns de traballadores, pois como traballador se autodefine Barros no seu manuscrito, traballadores as que lles tocou vivir a España do século XX. Os documentos persoais, e este libro é un documento persoal, permiten que o historiador se achegue a algúns aspectos necesarios para a construción dunha historia máis social, dunha historia total. O que o lector deste libro vai atopar ao longo das moitas páxinas destas memorias é a vida normal dunha persoa normal da Galicia do século XX, da España do século XX. Son anacos da memoria que falan da vida cotiá dun rapaz da aldea,
O autor contanos da súa aldea natal, dos seus pais, das non sempre fáciles relacións familiares. O autor, Manuel, contanos da súa escola e do absentismo escolar tantas veces ligado ao traballo infantil, pero tamén da vida do barrio, das festas ou da súa iniciación sexual. Manuel Barros fala das dificultades para atopar os seus primeiros traballos. O autor tamén lembra o pouco que lle faltou para coller un barco con destino ás Américas, onde xa marchara algún membro da súa familia, por exemplo, as mulleres que emigraron porque cun traballo no servizo doméstico melloraban as expectativas vitais que se lle ofrecía, que lles ofrecía a terra que as viran nacer. Barros, Manuel Barros, lembra como foi o advento da Segunda República e os primeiros días da sublevación militar en Vigo, cidade a que estivo ligada toda a súa existencia. Un dos máis graves problemas ás que o noso protagonista e a súa familia tiveron que se enfrontar foi o da vivenda. Despois da súa boda, Barros compartiu o espazo vital coa familia da súa muller. Cando a situación o permitiu, construíron eles mesmos unha casa, aínda que carente de servizos. Non foi ata finais da década dos 60, cando o réxime facilitou a construción de vivendas que a familia Barros Guimerás accedeu a un piso no polémico polígono de Colla. A condición de excombatente no bando vencedor permitiulle a Barros entrar a traballar no estaleiro Barreras, como xa dicen. Alí, como en calquera outra empresa, as xornadas de traballo eran interminables. Interminables porque así o marcaba a lei, pero tamén porque os traballadores tiñan que completar os seus exiguos salarios facendo horas extra. E fosen extra ou normais, esas horas sempre se facían nunhas condicións nas que a seguridade e a higiene eran conceptos que existían sobre o papel, no mellor dos casos. Non é de extrañar xa que logo que Barros Fernández, como a súa muller Carmen, acabaran a súa vida laboral xubilándose anticipadamente por enfermidade. As súas doenzas tiveron que ver coa vida de penurias pasada nos primeiros anos, pero tamén coas súas condicións laborais. Como milleiros de persoas naquela altura, Barros padeceu tuberculose, como xa dixen. E fálanos tamén de como tivo que se enfrontar a enfermedade e do nivel de desenvolvemento dos sistemas de protección sanitaria durante o franquismo. Como acabo de decir, Barros tivo que completar o seu salario facendo horas extra. Por iso dedicaba boa parte das súas horas libres a aumentar os seus ingresos tocando a percusión en orquestas que animaban a noite ou as festas populares. Pero aí non quedou a cousa. A liberación do taller e da fábrica prometida polo fuero del trabajo para a muller casada non se fixo realidade en Carmen Guimerás. Carmen tivo que se empregar en la artística. O salario do cabeza de familia, de Manuel, nun réxime que negaba a loita de clases, non daba para cubrir as necesidades máis elementales dos seus productores. Manuel Barros falanos de todo isto e de algo máis, porque, aínda que pouco, o autor tamén fala de política. Contan que Barros simpatizou co Partido Comunista nos tempos da Segunda República. A súa significación política non debeu ser moita, porque de selo non tería escapado a brutal represión a que os sublevados someteron Vigo e a súa comarca. Tamén sabemos por palabras non escritas polo autor que nos difíciles primeiros anos da posguerra, Barros enlazou cos militantes do Partido Comunista que lograran sobrevivir. Así, ata que a policía desarticulou a organización clandestina. Entón convertiuse nun militante de Radio España Independiente. Poida que esa militancia da Pirenaica estea na base dos parágrafos sobre a conciencia de clase ou a importancia da aparición dunha nova militancia obrera antifranquista nos anos 60, referencias que, a pesar dos silencios do autor sobre este asunto, permitenlle ao lector entrever a difusa militancia comunista de Manuel Barros. Compre repensar ata que punto a actitude do rapaz de aldea que foi Manuel Barros é representativa do conxunto das clases populares da clase obreira, particularmente no período franquista. Tal vez o papel político desempeñado por Manuel Barros poida servir para situar no seu xusto termo o papel das masas na loita antifranquista, o carácter político ou non político das folgas antifranquistas. Manuel Barros naceu en 1918 e morreu en 1998. Quizáis é un representante anónimo deso que Eric Hobsbawm, un historiador británico, chamou o século curto. Un século curto que en España quedou condicionado polo golpe de Estado do 18 de xullo, a Guerra Civil e a dictadura franquista. As casualidades do destino fixeron que a data da súa morte, o 1 de abril de 1998, coincidise co aniversario daquelas palabras difundidas polo parte de Radio Nacional. En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Pues bien, o traballo que aquí presentamos
chegou ás nosas mans gracias á transcripción que desde original fixo un alumno de Carlos Barros, José Antonio Martínez Domínguez. A corrección definitiva da obra é nosa, tanto de Begoña como a miña. Cotexamos o manuscrito con esa transcripción e fronte a nada desprezable altura que alcanzan as 870 páxinas que escribió Manuel Barros. O libro queda un pouco máis reducido, pero ben, chega lle ben, 600 páxinas. Sen danarmos a frescura do seu relato, interviñemos para lle imprimir a obra unha certa unidade gráfica. Fixemos algunhas correccións léxicas, morfolóxicas ou sintácticas, pero sempre as menos, procurando que a nosa labradura non estragara os regos que el tamén cavou. Ainda que o mantemento de moitas das peculiaridades da lingua de Manuel Barros pode dificultar a lectura e non se cingue na normativa oficial da lingua galega, permítenos aproximarnos á personalidade do autor e, ao cabo, á realidade lingüística dun momento e dun lugar moi concretos da historia, cando a nosa lingua non gozaba nin do prestixio nin do pulo que moitos lle queremos dar, e Manuel Barros fixo. Ademais de embarcar o significado deste longo texto na presentación que o lector pode ler, optamos tamén por anotar algunhas memorias. Ben, para rematar, entro no capítulo dos agradecementos e, en primeiro lugar, quero agradecer á Consellería de Traballo da Xunta de Galicia, representada hoxe aquí polo seu secretario xeral, José Vázquez Portomeñe, a súa sensibilidade para entender a importancia dun escrito como este. E non é real decir que, sen o seu apoio, esta publicación non sería posible, por moita vontade que houvese. E, por suposto, vaya o noso agradecemento a Carmen Guimerás e a seu fillo Carlos, que nos entregaron o manuscrito de Manuel Barros Fernández para publicarlo. Foi Carlos Barros que animou o seu pai a escribir estas memorias, o que denota nel unha dobre sensibilidade. A do fillo interesado na súa propia historia familiar e a do profesor universitario que ten entre as súas preocupacións académicas, e tamén políticas, a historia da xente. Esperamos que a edición final destas memorias sexa do seu agrado. Coa publicación destas memorias, aspiramos a que as xentes como Manuel Barros, que non foron líderes de nada, que tampouco foron personaxes mediáticos ni famosos, ni se dedicaron á escritura, nin á pintura, nin á música, ocupen o lugar que lles corresponde. A fin de contas, Manuel Barros foi un simple traballador e, como él, hubo millóns ao longo da historia. Nada máis. Gracias, Luis. Pasamos a palabra a Carlos Barros. Boas noites. Eu empezo por donde rematou meu colega e amigo Víctor Santidrián, por agradecer a publicación deste libro de memorias á Fundación desde marzo do noso sindicato Comisión Obreiras, o cual sería imposible sin o empeño que puso o propio Víctor Santidrián removendo Roma con Santiago, digo a verdad, para que este libro tan costoso en papel e en precio de edición salir adiante. Moitas gracias, Víctor. Logo, agradecer á Consellería do Traballo, representado por Vázquez Portomeñe nesta mesa, que non solamente está animando este libro de memorias, senón outros editados pola Fundación desde marzo na colección Testimuños. Todo este agradecemento fágono en nome dos familiares de Manuel Barros, dos veciños de Colla aquí presentes e outros que non puderon vir, e dos compañeros de traballo, especialmente dos compañeros de Barreras aquí presentes. Manuel Barros escribiu, xa se dixo, 873 folios entre o ano 1983-1987, durante 4 anos, a media xornada, despois de xubilarse da empresa Hijo de Jota de Barreras, onde traballara como grueiro 36 anos. Él se xubilou co título de peón especializado. En grúas, digo eu. Desde logo, non en escrituras. Porque meu pai nunca escribiu unha liña, salvo algunhas cartas. Ni siquiera a min, porque cando estaba na mil eu preso, as escribía a miña nai. Manuel Barros foi un lector obstinado, pero non de libros, de prensa legal e de prensa ilegal. Sin embargo, fixo na súa cabeza un guión moi ben articulado para redactar esos 800 folios que son a historia da súa vida,
teñen ritmo narrativo, sorprendentemente, moitos diálogos, imaxen frescas, humor, drama. A explicación deste paradoxo que un peón especializado de Barreras fixera unha obra de narrativa popular, pero narrativa, está en que Manuel Barros escribe a súa autobiografía como fala. E os que o leemos e o conocimos leendo é como se estuveramos ouvindo, como se estuvera falando para nós, o que é unha demostración do que decíamos, que escribe como fala. E ten aínda outra influencia, culta, pero desde a cultura de masas, que é o cine. Manuel Barros era un aficionado dende a época da República ao cine, como toda esa xeneración, e notase moito no ritmo narrativo do seu libro O Rapaz da Aldea. Esta obra de fala escrita, diríamos, de memoria, non sería posible se non se escribe en galego, se non se escribe en galego de Coruso, en galego, no galego que falan nos portos das Rías Baixas e das Rías Altas, no galego que din Vigo, cando din Guerra Civil, din a Guerra Civil, e así vai escrito. E eu temos que agradecer a Begoña Méndez, a coeditora filóloga desta obra,